protagonistas de Muller contamos coa presenza dunha das grandes promesas do panorama musical galego. Cantante, compositora e actriz son as facetas nas que destaca a cambadesa Paula Chaves, máis conhecida artísticamente como Pauliña. Moi boas, Paula, moitas grazas por estar hoxe connosco e chegar tanto ao noso instituto. Moitísimas grazas a vos, eu encantada aquí de axudarvos neste programa que fomenta a normalización lingüística e a dinamización. Antes de nada, gostaríamos saber por que elixiches o nome de Pauliña? A ver, eu chamo-me Paula, non se arreda moito da miña realidade persoal, pero como sempre, desde moi cativa e cando empecé a sair pola bisbarra de Cambados, tiña 16 anos, sempre me xuntei con xente bastante maior que a min, xente que lle gustaba a música, que lle gustaba o punk, o rock, entón, como era moi pequena, chamábame Pauliña, e como xa me coñecían por ese nome, non quixen mudar o nome do grupo, nin nada, dixen, pois xa me quedo con Pauliña e perfecto. En que se diferenza Pauliña de Paula Chaves? Moitas cousas. Tiven moitos problemas en canto a iso, porque, ben, a adolescencia é un proceso que todas temos que afrontar e que sufrir ou padecer, non? Pero tamén temos que saber levarlo. Pauliña empezou sendo Paula, ou Paula empezou sendo Pauliña, pero despois, cando no 2018 xa empecé con banda, tiven que desvincularme un pouco da personaxe, non? Entonces, cando subo un escenario, eu sei mostrarme como Pauliña, e cando vou pa casa, eu son Paula. Entendes? Porque o que se transmite nun escenario, o que a xente que falas en baixo, non é o mesmo, nin podes... A ver, ti como música, podes te permitir ter un día malo, pero se subes un escenario non. Entón, ti podes ter o peor día do mundo, pero cando baixas, estás un pouco ca xente, e despois chegas a casa e eres Paula, non? Entón intento desvincular, pero sempre hai algo de Pauliña en Paula e de Paula en Pauliña, non? O rollo de denunciar os meus ideais, o feminismo, o ecoloxismo, e un pouco a parte punk, non? Pero sí que intento, o que ten de forza Pauliña probablemente non o teña sempre Paula. Imagino que un ano se levanta un día e quero ser artista. Podes nos contar como foron os comezos teus na música? Sí, foron moi espontáneos, a verdade, porque eu xogaba o fútbol, sempre xoguei o fútbol desde cativa, unha amiga de clase dixo un día, mira, un dos entrenadores é profesor de guitarra, se xa era unha bodega en Barrantes, onde se bebía viño tinto Barrantes, e con 14-15 anos, unhas miña compañeira fomos, empecé a tocar 4 acordes de guitarra, que son realmente que saquei estes 4 discos, porque moito máis, eu son música, pero non comprendo aínda todas as partes da música, non sei de armonía ni de notas, se recoñezo, porque aprendí nesa bodega e sei os 4 acordes que sei, pero iso o que me produciu e provocou foi darme conta de que me gustaba escribir e expresarme. E non naces querendo ser iso, pero eu estaba moi influenciada, gustaba moito Elvis, gustaban as rancheras, despois mestureime neste mundo de música, no panorama galego, porque iría a un bar no que sempre programaban, e dixen, pois, gustame facer isto, é un camiño complicado que escolles, pero estou moi contenta, porque, creo que é unha loita constante de moito traballo, porque non se ven os ensaios, nin os momentos de composición, pero creo que enriba do escenario compensa moito, e conocer a tanta xente e que che aporte e aprender, bueno. Polo que nos comentaron, a túa arte non coñece de fronteiras. Como foi a túa estancia en Inglaterra? Eu tiña moitos problemas familiares en casa, traballaba na miña panadería, na miña familia, con 17 recén cumplidos, dixen a miña nai que quería marchar. Marchei a Inglaterra, foi como, voume buscar a vida, fabrei 500 euros, que non daban pa nada, pero foume buscar un pouco a vida e mudar de aires para ver as cousas con outra perspectiva. Evidentemente, foi un error, porque batín con un muro moi grande que é o de estar fora da casa, estar soa, pero iso tamén me axudou a saber onde quero estar, que quero facer. Pasei no mal, traballei de camareira, pero sí que non sei por que a música sempre me perseguiu, e conocín a un rapaz que tiña un estudio e dixo, me gravanos aquí, imagínate, ti gravar en galego, eles que nin entenden nada, pero dixeron, gustanos como cantas ou como transmites, e foi unha experiencia moi bonita, aparte de que ali
escoitei outros rexistros, outros estilos, e xa se me deu porque imagínate, sair como, supoño que un pobo como Rianxo ou un pobo como Cambados, eu era bastante becho raro, quero dicir, tiña tatus, pois a xente non o vía moi normal, e xa cheguei na terra e xa andaba igual, porque aló había vellos 80 anos cheo de tatus, máis roqueros, dixo, pois vou chegar de volta a Galiza sendo eu, e así foi. Dixen, non me vai impedir nada, que atope traballo, sendo resolutiva e tal, e a verdade foi unha experiencia para aprender. Ao longo da tua carreira colaboraches con innumerables artistas. Hai alguna colaboración que te gustaría lembrar con nós? Moitas. Creo que das primeiras nas que sentín que estaba facendo algo, ainda non me conocía nadie, foi a de Valtonic, porque Valtonic estaba exiliado en Bruxelas. É unha situación complexa, quero dicir, a ver, é un rapaz novo que por unha letra, por unha música, ele tivo que marcharse, se non condenaban. Eu teño outro colega que é Pablo Hasél, que está cumplindo cadea, pero Valtonic non quería, non? Entón, eu chamei, dixenlle que me sentía bastante frustrada pola situación, porque tamén me podería pasar a min se alguén pon o foco en min de repente. Pois colaboramos neste tema e foi moi bonito, non? Desde alá e desde aquí, e sempre vamos a ter pois esa unión dese dereito a expresarse, que creo que é bastante básico. Non quere dicir, a ver, ao final todo o que cantou en esa canción foi corroborado, saliu en prensa, era pois unha canción contra o rei. Pero sí, colaborei con innumerables artistas, galegos tamén, como Nao, Cenzar, Fonsi, e o último, pois, Los Chicos del Maíz, Verlai, e de todo aprendo, que a mí me gusta aprender. En 2019 publicaste o teu primeiro disco de Xeneración. Que foi o que sentiches ao ver que a tua música estaba sendo publicada? Iso é unha boa pregunta, porque, claro, eu agora mesmo non miro en retrospectiva, eu considero que vou mudando, e era outra persoa completamente diferente ao que son agora. Tiña un mogollón de problemas de adicción co alcohol, saía moito, porque tamén era camareira, e intentaba compaxinar todo, era bastante difícil e caótico, non? Ao non ter así unha figura familiar que te diga por onde tes que ir, pois vas probando. De Xeneración foi como... Ti, cando eres música, tes que dar o paso en sair. Moitas veces tes medo, dis, isto estará ben, non estará ben. Agora miro en retrospectiva e digo, pois, estou moi orgullosa do que escribía, do que sigo escribindo, e que se vexe a evolución, non? Hai algunha canción que diría, joder, pois ahora non a tocaría, pero do que escribín, síntome moi presente. De feito, hai cancións que aparecen no meu setlist a día de hoxe. Conta que tiña 14 anos compuxen a miña primeira canción e sigo a tocando, tío. É que, claro, non me quero desapegar desa parte. Hai xente que, ao mellor, moitas veces penso en Hannah Montana, non? Dicir, como fuxes evoluindo, pero lá non creo que se arrepinto de atrás, porque a fixo se teña agora. E parece un artistas a Miley Cyrus. As letras deste disco escribichelas ti ou algún aportes? Non. Todos os discos compuxen eu, e despois, bueno, cando entrei no estudio necesitaba aprender moitas cousas de produción e así, pero eu sempre funcionei como escoito tanta música e vexo tanto cinema, xa tiña referencias, entón eu cheguei e eu non sabía que o que facía era producir. Eu tiña todas as miñas letras e sabía que as baterías quería que sonaran así, pois guitarra non sabía moito, pero gustaban este son, entón cheguei ali, e Paco e Lolo, que son os meus productores, o meu manager e o meu teclista, dixeronme, que queres? E eu fui facendo un pouco que foi despois o xénero no que me transformo a día de hoxe, pero aprendendo, non? O sea, agora chego ao estudio e sei o que quero. Antes era, pois gústame por aquí, e fomos probando. Pero creo que o primordial era o que me preguntabas ti, de saltar a dicir, pois saco isto, porque se nunca consideras suficientemente bo ou se nunca estás segura, nunca vas a quitar. Entón, pois sí, que se vexa a evolución. Sei que hai erros, pero ao final todos aprenden. Houve algo en concreto no que te inspiraras para escribir as letras? A maioría de veces son situacións persoais ou situacións temáticas que eu vivo no meu día a día entre a sociedade. Vos conta, eu fui camareira moitos anos, moita xente fala contigo, ves todo tipo de situacións e eu tamén as pasei. Entón intento formular nos meus temas unha realidade, non? E unha realidade tanto apegada a min como tampouco me quero desconectar da mocidade, de
rapazas e rapaces como a vos, que sei que parece que sempre tenes a culpa de todo e realmente non é así, sabes? Que hai situacións moi complexas que non son as mesmas que pasaban as nosas nais ou os nosos avós. Ora enfrontámonos a un novo mundo e eu quero que quede pois aí, sempre desde o... Bueno, Nina Simone dicía que un artista non se debe desvincular dos seus tempos e eu creo que iso é moi importante. Podería, de feito, dime, por que non cantas polo amor ou tal? Eu podería, porque me saen letras ás veces, pero non me sinto representada. Non sei por qué, porque, con un idioma tan bonito como o que temos, non denunciar todo o que nos está pasando e ao mesmo tempo non sentirme reflectiva no que canto estaríame como traicionando. Prefiro así. Volvendo ao tema dos discos, no 2020 sacas o teu segundo álbum, A Mafalda. Neste faz unha fusión de rock, blues, country con música folk. Como surxe esta idea? Claro, como ben che dicía antes, é porque vou intentando atoparme. As miñas influencias, eu non son galego falante nativa, ou seja, comecei con 13 anos, porque miña nai referíase a min en castelán, miña avoa en galego, porque aí hubo un salto xeracional de prexuizos. Miña nai pensaba que co galego non ia chegar a ningures, pero non foi así. Eu, despois de ler moito, porque leo mogollón, eu só cheguei a conclusión de que tiña que facer a miña vida cotiá en galego, aínda que as miñas influencias eran Elvis, Janis Joplin, Led Zeppelin, todo o blues norteamericano, da recolleita de algodón, que eles cantaban cancións de traballo, os negros, para poder reclamar un pouco os seus dereitos desde esa posición de traballo, e quixen implantalo aí. Non sei de que forma, porque é un disco moi eclético, pero intentei fusionar todas as cousiñas que me viñan de influencias. Creo que se pode facer de todo en galego. A mí gustaba máis o blues, o country, imagínate, o country, un xénero americano. Pois intentei, e creo que as letras eran máis provocadoras que o primeiro, que no primeiro estaba como un pouquinho máis apoucada. A coberta deste disco é moi... chama moita a atención. É reivindicativa, inspirase en algo... Como surxe a idea? A portada da Malfalada. A portada da Malfalada son 3 pauliñas. Pois era un momento polo que estaba pasando, que eu sentía, como preguntabas antes, como se desvincula, pois eu sentía que había unha Pauliña, non sei distinguir moi ben dereita e esquerda, pero a Pauliña nesta posición aparece bebendo cunhas esposas, como que me sentía un pouco ancorada aí no alcohol, porque ao final entras en un bucle sendo camareira, tendo que ir todos os días a currar de noite, pois non sales da noite. Despois a Pauliña do centro moito máis segura de si mesma e a Pauliña que sae en coiros, porque o corpo da muller creo que xa se ten que desprexuizar e supoño que, ou seja, teremos que vernos como cando os homes van á praia e poden ir co pectoral aberto, pois normalizar un pouco esa situación, que tampouco normalizar o corpo, tanto da muller como do home, foi un pouco así, reivindicando ese estado do que estaba pasando. Se tiveses que definir cunha única palabra este último álbum, cal sería e por qué? O que acabo de quitar, O que acabas de quitar. o que acabo de quitar é Galego is not dead. Ninguna canción se parece. Saqueino hai 2 semanas. Estou super contenta porque creo que as palabras que definen o álbum é o título, que é Galego is not dead. Eu estou estudando galego e sempre me contaron a situación da lingua de maneira bastante negativa. A perda de falantes, os prexuizos, e creo que todo iso hai que, non desde unha visión positivista, pero darlle unha volta e dicir, creo que podo facer a miña vida en galego, non me sinto menos que a ninguén, e creo que di moi ben o que quero representar, independentemente que o disco, pois, varía moito nos temas, non? É moi diferente e creo que por fin podo ir atopándome, creo que me atopo máis que nos anteriores. O rexistro de voz, que rasgo moito a voz, fago reggae, fago todo o que me apetece. Está moi guai. O pasado 8M estivestes en Rianxo participando coa tua música, pois un acto organizado por este propio centro. Consideraste unha muller feminista? Sí, moito. E crees que como mulleres quedamos algo por facer? Considero que deberíamos ser todas feministas, pero creo que o feminismo estáse enmeigando por bastantes diálogos nos medios que nos confunden, porque o feminismo, en realidad, a súa raíz é en que o mundo debe de acabar a igualdade, non? Díteste que
Teste que concienciar que levamos moitísimos anos atrás dunha sociedade moi patriarcal, onde nos levan moitísimos séculos de vantaxe, ou seja, moitos, que as situacións e os traballos de poder están ocupados maioritariamente por homes. Nos estamos intentando acadar eses postos, que non significa que iramos, que os homes non participen, ni que vayamos en contra dos homes, sino que estamos reclamando as nosas posicións, e non só desde as mulleres, sino un feminismo inclusivo, que insira as persoas transexuais, as persoas que non se sinten dentro de ningún xénero. Eu creo que o feminismo sempre debe ser inclusivo e de clase, onde non se irracializado, obviamente, porque creo que o feminismo ten que inserir tanto as persoas que non son pudientes como que as persoas desde arriba, as que teñen un poder adquisitivo económico, miren para baixo e sexan compañeiras para termar unhas por outras e acadar os obxectivos que nos propoñemos. Volvendo ao tema da música, que é un cambio un pouco drástico, No. pero bueno. Non nos podemos esquecer de preguntarte que tal a grabación de experiencias facer aquí a Rianxo, se nos podes contar algo? Moi ben, foi super guai. Eran 52 nenos e nenas que se portaron increíblemente ben. Eu dixenlle ao profesor, na miña época non nos portábamos así, xa estaríamos revolucionadísimas, estiveron sentados, cantaron, entonaron moi ben, a que fallei fun eu. Quero dicir que tendes un circuito moi bonito, porque vou vir a tocar aquí o Rock in Rio e teño moitísimas ganas, porque me acollechedes moi ben, que a xente portouse comigo xenial e que tedes moitísimos artistas aquí que se deben de amosar e fomentar, igualmente, tanto o circuito musical como cultural, que hai que empezar a mover esas cousas, que son o que nos fai sentir vivas, non creo, a cultura. Inda que o teu gran talento é a música, como xa mencionamos, tamén realizaches o traballo de actriz actuando en O home e o can de Ángel de la Cruz, película da cal tamén compuxeches o tema original. Como surxe este proxecto? Imaginadevos, eu estaba por Cambados, un director viume, saludei, non tal, estaban rodando un programa, pouco despois, 4 meses despois, se ponse en contacto comigo e dime: teño unha peli escrita desde o 2014 e chamaste Paula e eres Paula da película, e eu interpreto a Paula na película. Vouche pasar o guión, ti considera e dime que che parece. Eu vime moi reflectida na personaxe, a verdade non se escapa moito da miña realidade. E ainda por riba díxome: se podes compoñer unha canción? Eu dixen: vamos, imos ver. Daquela eu ligo o guión e no momento que ligo o guión saiu unha canción. Entón dixen: se as cousas van fluen tan bonitas, vou intentando, por que non? Tive o síndrome de impostora horrible, de dicir, non son actriz, non sei que fago aquí, non lle veño roubar o traballo a ninguén, pero, son oportunidades que se che presentan non podes dicir que non. Quero dicir, sempre me gustou o cinema, non lle vou dicir que non a un director que se fixou en min, independentemente de non ser actriz, e pois aprendí moito, despois presentei. Fai pouco rematou o meu programa Amor a un clic, que fui presentadora dun programa de amor, eu con esta cara, pero tamén aprendí, e creo que son diferentes ámbitos dos que vas aprendendo e que sabe o que depara despois a vida. A mí no cinema gustame moito e espero poder estar detrás das cámaras alguna vez, dirixindo algo. Claro, todo nutre. Bueno, destas facetas que tens ti, con cal se sente máis cómoda Pauliña? Cantando, compoñendo, no cinema, como? Tocando en directo. Porque como que hai moitas cousas, eu compoño na miña casa e un proceso no que non sería capaz de compoñer con xente presente, non? Porque hai temas que salen sós e hai temas que lle das, a mellor esperan 2 meses e das unha volta, pero nos directos pode ser que, a ver, tens que xogar co opinión dos que non lle gustas, obviamente, non tens por que gustar a todo o mundo, nin veño a iso, pero cando a xente lle gustas e de repente ves a crianzas cantar os teus temas, ou a xente que leva anos seguíndote e que aparece nos teus concertos, para min iso é fogar, é familia, e é moi bonito que alguén se aprenda unha letra túa despois de tanto tempo tocando, de pasar concertos nos que vive unha persoa. É unha trayectoria bastante dura e creo que a recompensa de todo iso ou a emoción que me proporciona e a enerxía é nos directos. Eu onde máis contenta me sinto de ver
as caras do público e o calor que me dá. Como artista que emprega o galego, como ves o panorama musical galego actual? Ben, eu creo que vai tirando para arriba, pero debería de fomentarse moito máis. Quero dicir, sonme bastante insuficientes as políticas lingüísticas que existen, exixiría cando menos un 80% de cartaces de festivais en lingua galega para, non só por min, que a min é igual, sino para fomentar un circuito onde mocidade como a vos poidera coñecer outras cousas que se fan. Quero dicir, hai reggaetón, hai rap, hai trap, moitas veces hai nomes que quedan aí esquecidos ou xente que non pode avanzar co seu proxecto musical pois porque non se apoia. No canto diso, pois, traen pois, a moitísimos músicos e músicas de fora, que é me igual, pero un equilibrio, non? Para fomentar un circuito e para que non quede reducido o noso idioma a que sexa sectorial. E creo que moitos, como Rock in Rio, moitos festivais sí que fan, promocionan a lingua, traen os outros grupos de fora, pero o importante é que hai moitas bandas en galego e de todos os xéneros que o que curren. Antes mencionaches o prexuízo de que o galego pecha portas. Crees que a día de hoxe ese prexuízo sigue extendido? Sí, eu estudando en galego doume conta, decátome, de que o prexuízo segue extendido, pero hai moita xente que terma por quitalo. Tamén, coido que lendo un pouco, as cabeciñas poden abrirse, porque non creo que ningún idioma peche portas. O sea, eu estive en Inglaterra, falo inglés perfectamente, falo castelán perfectamente porque me poñen todos os días na televisión. Quero dicir, fomentalo nas aulas, fomentalo na casa ou que sexa toda lingua do cotiá, creo que é máis complicado do que o castelán está agora arraigado, non? Que pode facer máis bien a castelán que en galego. E gustaríame que xente se desvinculara desas capas para poder falar en galego sin necesidade de vinculalo a un partido político ou a unha ideoloxía, non? Porque creo que o galego podría ser a lingua de todas e de todos perfectamente, sin necesidade de insultarnos ou de... O que noto eu tamén é que como que nos desmerecen moitas veces, pero non, xa está visto que hai moitísimas loitadoras músicas na cultura que pois, están presentes para reivindicar a postura do galego. Todas as linguas molen. Crees que dende Galiza se está facendo algo para arranxar esta situación? Eu penso que se está facendo, pero que se debería de facer moito máis. Que ca capacidade e o investimento que poide proporcionar a Xunta podría ser moitísimo máis, obviamente, porque se eu estudei e xa existían os prexuizos, xa che digo, na xeración da miña nai estaban moi arraigados, porque tiñas que buscarte a vida, pensaban que non podías salir da Galiza empregando galego, obviamente, ti vas a fora da Galiza e podes empregar o castelán, pero creo que se dúas persoas se queren entender, hai un entendemento, porque non falando alemán podo me entender con un alemán perfectamente, intentando entendelo. Creo que necesitaríamos bastante máis investimento e normalizarlo. O sea, non falar de normalización lingüística, sino en chegar á acción, porque moitas veces falase en un abstracto de todo isto, pero non se fomenta na rúa ou onde hai que fomentar. Porque creo que está super ben, eu que che digo, máis cinema en galego, máis series en galego. As rapazas e os rapaces estamos máis vinculados ao mundo digital. Poder, por exemplo, plataformas que poidas acceder en galego. Todas as cousas poderían facerse se quixeran, pero aí necesitas investimento. Se peches os ollos e te imaginas 10 anos desde aquí, como te imaginas a Paula? Tes algún soño por cumplir? Quero rematar os meus estudos, non sei se é soño ou non, ser profesora, para que o fago nos escenarios, poder facelo nas aulas. Tamén me gustaría dar un parón, non? Para poder aprender máis música durante un tempo, para que seguir este ritmo frenético de concertos e de actuacións non sempre é sinxelo, pero gustaríame ter pois, uns aniños de parón para dedicarme aos meus estudos, poder despois ter un traballo estable e desde aí aprender música, porque son cousas que eu gustaríame poder aprender, pero son moi caras. Entón, creo que vou no camiño correcto, pero non sei se me proxecto aí sendo profe, a veces dame medo, pero sí, creo que todo con constancia, traballo, conseguese. O sea, que a veces custa máis, pero constancia e traballo consegues ir acadando cousiñas. E se, en vez de mirar para diante, mirásemos para atrás,
En que crees que cambiou Paula? Todo. Todos os días. E a xente que di que non é mentira. O sea, creo que nos facemos mellores persoas aprendendo e mudando. Porque eu era das que dicía non vou mudar, que viva a festa, viva non sei que. Pero chega un punto que a persoa vai cambiando e son das que din, que hai xente que me di antes molabas. Non, agora sou unha persoa que me miro en retrospectiva, non me arrepinto de nada do que fixen, aprendí moitísimo, pero quero seguir mudando, quero seguir nutríndome de outra xente que ten outras experiencias. Creo que é o que me fai sentir viva. A vida é movimento para min. E gústame dicir que vou mudando, e gústame saber que voume facendo mellor persoa e construindo a través da miña aprendizaxe. Pois antes de rematar, comentarche que nós temos unha sección, Pirula Música, onde cada persoa convidada nos recomenda así algún disco, algún grupo. Poderías nos dicir algo? Hai algún así xénero ou da igual? Algo que ti escoites no teu día a día? Escoito moita música en galego, pero vou ter má por... A ver, a quen escollo? É que hai tantas e tantos que me gustan... Sí, son moito de Andrés do Barro, e sempre porque para min os seus temas marcaron unha época moi fermosa e se ele continuase vivo creo que a música en galego tería moitísimo auxe. Pero así actualmente, mira, podo vos recomendar pois a un rapaz da miña clase que tamén fai música, Xema Seda, chamase, fai rap e trap, e creo que está construindo un circuito moi bonito dentro do rap en galego. Non sei, escoito moita música, Son da Rúa, que xa os coñecedes, Rebelión de Inframundo, compañeras como MJ Pérez, vou dicir máis, Jaipau. Tendes, é que tendes unha chea de o rabelo, de xéneros, e de cuestións por explorar. Mónica de Luz, que é a miña profesora de canto, a día de hoxe estou encantada. Explorade, creo que as listas de Spotify levan de un sitio a outro, e hai de todo. Bueno, pois, darte de novo as grazas por chegarte aquí e darnos a coñecer un pouco máis sobre unha das voces propias con máis personalidade da escena galega, como ben dicían os compañeiros de A Radiación Plataforma. De verdade, é un placer poder falar contigo e coñecer un pouco máis de ti. Moitísimas grazas, unha entrevista moi boa, teño que dicir que nunca me preguntaran preguntas tan ben estudadas, a verdade. Encantada Sonia, encantada Clau, un placer, encantadísima.